Cunha goleada de 5-2, o cidade de Ribeira Cadete saiu triunfante ante Rois no grupo Cadete A, grupo C. O partido disputado no campo da Fieiteira en Ribeira, correspondente coa segunda xornada da Liga Cadete Primeira Galicia no grupo C, deixou a vitoria para o equipo anfitrión. Na primeira parte o partido foi moi igualado, rematando co resultado de 2-2. Abría o marcador Daniel Sobrido no minuto 5 e 3 minutos despois anotaba Fernando Barbosa. Lograban igualar os de Rois antes do descanso. Na segunda parte, dominio do cidade de Ribeira, que logrou encaixar 3 goles máis na portería rival. Obra de Daniel Sobrido, Álvaro Puente e Daniel Otero.